Recollidas algo máis de 118 toneladas de residuos no punto limpo do polígono pobrense e unha tonelada nos 2 minipuntos limpos urbanos na Pobra do Caramiñal. O punto limpo situado no polígono da Pobra do Caramiñal rexistrou durante 2020 algo máis de 118 toneladas de residuos, tal e como apunta a Concellería de Medio Ambiente da cale titular a edil Genoveva Hermo. A madeira representa o 56% do peso, seguida dos entullos, chatarra, televisións e monitores, aparellos eléctricos, utensilios de frío, voluminosos, lodos de pintura, fluorescentes e envases contaminados. Compre lembrar que esta instalación é un lugar onde elevar gratuitamente os nomeados desperdicios en horario de 10 a 1 de luns a sábado. Ademais, existe un servizo de recollida de voluminosos en puntos próximos aos domicilios mediante un aviso previo no teléfono de contacto 981 871 808. Por outra banda, nos 2 minipuntos limpos urbanos, depositouse durante o pasado exercicio case 1 tonelada de refugallos, dos cales as baterías e pilas constituíron o 60% do peso. Séguenlle os RAE de pequeno tamaño, lámpadas de baixo consumo, CDs e DVDs, teléfonos móviles e cartuchos de impresora. Un dos referidos colectores atópase fronte á casa consistorial, mentres o outro se sitúa na Praza do Emigrante. Trátase de estruturas verticais con diferentes divisións onde se especifica que están destinados cada un. A súa presenza no termo municipal traduciuse en que no xa referido punto limpo do polígono non se rexistrase a entrada deste tipo de residuos.